A xunta chama as embarazadas e os profesionais sanitarios a vacinarse fronte a gripe. Polo de agora xa se inmunizaron case 370.000 galegos, con boas cifras en persoas de máis de 80 anos e nos menores de 5. A Cidade da Cultura leva tempo sendo o epicentro de vacinación en Galicia. Dende ali o Conselleiro de Sanidade fixou un chamamento aos galegos a inmunizarse ante esta enfermidade, levando xa 378.000 cidadáns. Durante a visita, o titular de Sanidade animou a poboación galega a vacinarse, especialmente os profesionais sanitarios e as mulleres embarazadas colectivos onde se registra unha taxa máis baixa de inmunización. Neste sentido, detallou que a cobertura desta vacinación de gripe en persoas de 80 e máis anos en Galicia ronda o 76%, e que a cobertura do grupo de idade de 65 e máis se sitúa agora nos 42,5 puntos porcentuais. Bueno, existir na necesidade de vacinación fundamentalmente en embarazadas en este momento e en profesional sanitario, hai que dar exemplo, eh? a vacinación non só os protese da enfermedades... sino tamén protese da enfermedade dos que nos rodean, é eh, importante eh, agradecer tamén a todas as persoas que se han cumplido con o seu deber de vacinarse, eh? tamén todas as nais e pais que han llevado os seus filhos a, a vacinarse, eh, temos, por exemplo, o que é un compromiso da población galega con o ensaio clínico o Galiflu, eh? que ten un positivo eh, reclutar, creo que son cerca de 70.000 eh, galegos y galegas, eh, para probar la vacuna de alta carga en la gripe y que xa llevamos eh, vacinados a eh, 26.000. ¿no? Todavía falta mucho para acabar, pero bueno, creo que es, que es un buen ejemplo de la responsabilidad, de la conciliación y la sensibilización de población galega con la vacinación. No que atinxe a área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza, a vacinación das persoas de 80 a máis anos acada 79,8% e no caso dos menores de 5 anos situase no 51,6%. Gómez Camaño salientou que as taxas de vacinación fronte a COVID-19 son máis baixas que as da gripe en termos xerais, un feito que lamentou, pois asegura, malea que xa se superou a pandemia, a COVID segue a ser unha ameaza para a saúde.